O asesoramento ás pequenas e medianas empresas da provincia é o obxectivo dun servizo de orientación xurídica laboral da Confederación de Empresarios de Lugo co que colabora a Deputación. En concreto, a entidade provincial achega 40.000 euros, segundo se recolle nun convenio que veñen de asinar o presidente José Tomé e o secretario xeral da CEL, Jaime López. Tomé Roca destacou que Lugo ten unha das porcentaxes máis altas en España de pequenos negocios. O 99,97% das nosas empresas, dixo, son pemes, polo que é especialmente importante ofrecerlles este tipo de apoio, xa que debido ao seu tamaño teñen dificultades engadidas para acceder á información e servizos de asesoramento en materia xurídica e laboral. Grazas a esta colaboración económica da Deputación, a Confederación poderá contratar a 4 persoas para a realización do programa Asesora CEL, así como sufragar parte dos gastos xerais do funcionamento desta entidade. Este servicio de asesoramento pretende axudar os empresarios e empresarias da provincia en cuestións como contratación, retribución, salarios, horarios, obrigas de seguridade e saúde, conciliación e igualdade. Tamén poderá poñer o día ás PEMES sobre normativa medioambiental ou sustentabilidade.